Sí, bueno, estaba intentando unificar criterios, ¿no? Por exemplo, vostede falou da homoxeneidade de Galicia ao longo dos séculos, de ser unha nación con institucións propias, lingua propia, en fin, coas súas especificidades, ¿no? Pues, o feito diferencial galego. E, por outra parte, lendo os textos de As bases materiales da nación, de Marx e Engels, que vostede escribiu fai tempo, pois vese que manexa conceptos dos anos 80. Eu pregunto, porque lle preguntei ao profesor Israel se o materialismo histórico estaba superado. Ele díxome que non. Entón, vexo aquí, nestos textos se utilizan conceptos como reproducción simple, reproducción ampliada, acumulación de capital, en fin, os, textos, os conceptos clásicos dos anos do marxismo vivo. Non sei se todavía se pode aplicar o materialismo histórico na historiografía ou non. Eso que me, quería que me aclarase. Sempre preocupa o mesmo sempre, pero me parece importante que se empece o coloquio sempre por aí, porque mira, mira, Manuel, é un problema xeneracional. É dicir, estou convencido que a maioría dos teus compañeiros de curso pois, probablemente non te inquiete tanto. Nos inquieta aos que vivimos justamente esos anos en que o marxismo era predominante nas ciencias sociais e no mundo da política, pero vamos, concretamente nas ciencias sociais e nas humanidades nas universidades, non só aquí, sino en toda Europa, a partir, sobre todo, xa desde un pouco antes de maio de 1968. Claro, o mundo cambiou moito daquel momento cando éramos nos novos, non? Ata hoxe en día. Pero unha das cousas, das mellores herranzas que deixou o marxismo foi que se incorporou ás ciencias sociais, eu creo que dunha maneira irreversible. Non é a única corriente de pensamento que o fixo. É dicir, de alguna forma, as ciencias sociais e a historia como ciencia sigue sendo marxista porque, ainda que non se proclame como tal e hoxe non seña nada habitual que un historiador, un sociólogo, un filósofo, un tal marxista, pero na historia que facemos, é dicir, na mellor herdanza histórica profesional que hoxe en día podemos ter, está o marxismo e está o estructuralismo e está moito máis atrás para os historiadores o positivismo ou a escola de Anales, etc. ¿No? Ahora temos que enfrentarnos a cuestións moi distintas, ¿no? E a retos moi distintos. Además, vivimos un mundo dominado polas novas tecnoloxías, o cual obriga a moitos cambios tamén no exercicio do oficio historiador e, en general, a das ciencias sociais. Pero un dos erros maiores que se poden cometer e algúns o fan, pois, ou volvendo ao positivismo, por exemplo, ou planteándose unha fuga adiante co postmodernismo. Pero a maioría sabemos perfectamente que non chegaría a nosa profesión hasta onde chegou sin a aportación que nun momento moi lonxano deronos os positivistas. É moito máis perto de nós os marxistas ou a escola de Anales, por falar da historia e da escritura da historia. Claro, que pasa? Que tamén se cometeron erros. Entonces, eu defendo, e en Historia de Debate defendemos, que dunha maneira autocrítica non se debe facer tabla rasa das vanguardas historiográficas no século XX. E iso vale tamén para o conxunto do que aportou o século XX a todos os ámbitos, non solamente, en este caso, o ámbito máis académico, máis científico. E vale moi especialmente para o marxismo. Aínda que solo fora porque a crise actual que sentimos con maior forza que en outros lugares en Europa e que dentro de Europa sentimos con maior forza no sur de Europa, puso en evidencia, digamos, os fallos do capitalismo. Leía dun colega que coñezo outro día que hai 10 anos, ao mellor, considerarse anticapitalista, pois daba risa. E hoxe, sin embargo, todos somos, de alguna maneira, anticapitalistas.
porque non podemos soportar e estamos sufrindo unha crisis que provocaron uns os especuladores financieros e que estamos pagando todos os demais, incluído non poucos empresarios que están desaparecendo nestes días, e non só pequeno, senón tamén mediano. Aunque só foro por eso, o marxismo seguiría estando de actualidade. A mí, concretamente, e iso vai a posición de historia de debate tamén, hai tres cousas do marxismo que hoxe en día son indispensables. O que pasa é que hai que reformularla porque non funcionaron tan ben como se pretendeu originariamente. Unha é o compromiso co tempo presente na historia, da historia que facemos. Que, ademais, se non se declara, é peor, porque todos, de alguma maneira, facendo historia, pues relacionamos pasado e presente. Decía Marlo que, ademais, é obrigatorio facelo. ¿No? A historia se fai un presente en relación con pasado moi remoto. Outra aportación do marxismo, que hoxe en día hai que está vixente, pero de alguma maneira hai que reformulala, é a necesidade de facer unha historia pensada, unha historia reflexionada. Por exemplo, eu utilicei na lección do outro día un congreso que meu compañeiro e amigo, vamos, o profesor Xerardo Pereira organizou nos anos 90 sobre o efeito diferencial de Galicia. E se nota, o digo autocríticamente, eu non participei nel, unha diferencia moi clara entre os colegas de prehistoria e antiga, que non só fan traballo empírico, sino que ademais reflexionan sobre o celtismo, sobre a identidade da cultura das tres. Eu fixo unha síntesis aquí desas aportacións en respecto dos colegas de antigua, moderna, incluso contemporánea, que a pesar do título do congreso, dese congreso, o efeito diferencial de Galicia, non fan teoría, non debaten. Entón, eso é unha aportación histórica da historiografía marxista. Non solamente, pero eles son os que máis insistiron na necesidade de facer teoría, non só práctica empírica en historia e en outras ciencias sociais. E outra aportación moi importante que eu estou ponendo en práctica aquí nesta charla sobre a identidade galega na historia, que non as teño escritas, están en proceso de investigación e de reflexión, é a necesidade de volver a isto que pretendía o marxismo da escola análise de facer unha historia total, non unha historia fragmentada en especialidades e en temas. Intentar novas aproximacións globais, de feito, estou non facendo tanto desde o primeiro momento, explicando, aproveitándome do traballo de outros colegas, porque eu non investigo o período antigo e prehistórico, explicando a identidade galega, pois, combinando factores de tipo económico, de tipo social, de tipo cultural, de tipo lingüístico e de tipo político. Que non é só polo gusto de facelo, ou pola moda de facer na época de globalización unha nova historia global, é que ademais senón non se entende os fenómenos históricos complexos. E o fenómeno nacional é un fenómeno histórico complexo. Non ten que ver con ese tema. Falades antes do Couto Misto, este que estaba aí unha terra de naide. Esa zona está poboada, é grande, pequena, como é un pouco eso? Bueno, o Couto Misto é unha... toda unha curiosidade e algo que nos enche do orgullo, non? Porque non só porque chegara aos nosos días esa experiencia histórica, sino ademais porque os propios veciños, con algunha axuda externa, se foran conscientes da importancia dese patrimonio inmaterial. Digo porque hai documentación, pero documentación, pois eso, o século XIX, sobre isto que vou a explicar, porque isto van a seguir en internet outros que non saben o que é o Couto, de outros amigos e colegas, se sente interesada, facendo algún un esforzo co galego, pero eu sei que este galego, falando dun tema de historia, se comprende perfectamente. Entón, o Couto Misto é simple, é unha reminiscencia que quedou de unha época
moderna, de orixe medieval, pero que isto na época moderna contemporánea continuou en que os veciños dunhas aldeas podían decidir si eran do rei de Portugal ou do rei de España, si eran galegos ou si eran portugueses. E iso quedou como petrificado aí, ese concepto de fronteira difusa de orixe medieval, que quedou aí emparedado entre dous estados que xa a partir do século XVI non só son estados que crean unhas fronteiras de verdad, sino que además que estuveron en guerra entre eles como máis de unha vez na época moderna, non? Entonces, pois é unha reminiscencia seguida dunha tradición porque que se recuperou hoxe en día, non? E iso non pasa solamente co Couto Misto, pasa tamén, antes fixe unha referencia, cos xudeos libres que vivían na Galicia medieval, logo, como xudeo converso, foron perseguidos na época moderna pola Inquisición, os liberais mantiveron esa tradición, que logo foi recuperada justamente nos 68 por uns amigos meus na vila de Rivadavia, coa primeira festa de historia que se fixo xa a finais dos anos 60, ao principio dos 70, non me acordo, todavía na época franquista e que persiste hoxe en día. Eso, ese é a relación tamén pasado-presente. É dicir, recuperar esa historia que agora pode ser exemplar tamén, non só servir, ter uns objetivos de entretenimento, senón pode ser o seu recordo, a súa lembranza pode ser exemplar hoxe en día. Pode ser exemplar hoxe en día recordar e saber como callou, se formou ao longo da historia unha identidade galega que hoxe está, ou unhas identidades nacionais na Península Ibérica que hoxe están na boca de todos, sobre todo por a confrontación de Cataluña co Estado e co goberno de España polo tema do referéndum de autodeterminación. Entón, tamén sei que en Cataluña se está facendo, porque é a función da universidade tamén, explicar que esas realidades veñen de moi atrás. E o caso da nacionalidade catalana, creada tamén igual na plena Edade Media, ten uns orixes moi distintos e moito máis seculares e menos vinculados á Igrexa que o noso, porque é un feudalismo clásico de tipo francés pola influencia que houve durante toda a Edade Media Cataluña por parte de Francia, sobre todo de Occitania, do sur de Francia, de maneira que o conde a desaparición do Imperio Carrioninso fixo de lugar ao primer conde ali en Barcelona, non? Entón, nese sentido, a orixe do feudalismo catalán é clásica desde o punto de vista do feudalismo europeo, onde o clasicismo estuvo ten unha orixe francés. Simplemente, o Imperio Carrioninso distribuiu o poder nos diferentes condados. Aquí tamén eso chegou, naturalmente, na alta Edade Media, pero sempre estuvo mellor situada que calquer familia nobre laica a Igrexa para quedarse cos mellores señoríos e coas mellores xurisdicións para constituir señoríos eclesiásticos. Bueno, eso xogou un papel positivo, eso non nos vale para nada toda esa moda anticlerical que ven ahora de acabalo da indignación social, porque iso foi un papel na formación nacional de Galicia. E logo, na lección última, que será mañán, explicarei como xogou tamén un papel positivo na revolta mandiña. Mais? Sigue mantendo alguna identidade particular, peculiar, esa xente, desa zona, non? Bueno, a tradición que gardan, que non é pouco, non? Bueno, ahora non se dá esa posibilidad. Quero decir que tes pasaporte español, tes pasaporte portugués,
pero que gárdame a tradición, que é máis importante que calquera outra cousa. Se trata dunha reminiscencia histórica. Yo tengo que decir que, bueno, para comentarle a mi compañero, que yo soy del lado del Couto Mixto, y bueno, te puedo decir que hay un recuerdo, o sea, quiero decir, creo que este derecho que tenían estos tres pueblos conforme al Couto Mixto, se lo quitaron así como 1860, más o menos por ahí, ¿no? Pero bueno, todavía existe el recuerdo entre los paisanos, gente, bueno, con poca formación y tal, pero que aún así recuerdan este pasado de digamos, indeterminación, digamos, estatal, ¿no? Por decirlo así, ¿no? Que es algo significativo, ¿no? Después de más de un siglo y medio de bueno, ya de pertenencia a España, propiamente. El mérito de ser vecinos. Tuvieron apoyo exterior, es gente interesada, que estudió el caso y en fin. Pero de todas las maneras, el mérito de ellos. Porque no es nada habitual que la historia llegue en de tan longe. Bueno, pasa que ahí fue ininterrumpida. En definitiva, si pensamos en términos medievales, pues mediados del siglo XIX, pues que llegara una tradición medieval así activa hasta mediados del siglo XIX, pues bueno, también no es nada habitual. Bueno, fueron, llegaron, se eliminaron a principios del siglo XX, ¿eh? Foros y que tiene un origen también pleno medieval, también y eclesiástico, etc. Pues ya no eran los mismos foros. Naturalmente, los del siglo XX, principios del siglo XX, no eran los mismos foros que en el siglo XIII. Bueno, aparte de Manuel, Manuel y Soel, ¿hay alguien más que quiera decir algo? Sí, dime tu nombre. Harriet. ¿Qué? Harriet. Harriet, ah, de acuerdo, Harriet, sí. Quería hacer una pregunta, porque fui a lectura del texto de Castelao y falo mucho de los sentimientos que tenéis aquí, que a Moviña y a saudar y a familia y cosas de este tipo. Y fue muy ilusión porque allí no tenemos ese tipo de sentimientos. Y no sé, ¿de qué país eres? Son inglesa. Inglesa. Y no entiendo ese tipo de cosas, y no sé, no entiendo muy bien porque aquí eres todo eso tan importante en la nuestra identidad. Bueno, la nuestra, porque eso que tú falas un galego magnífico. Mira, ni siquiera en Irlanda, ni en Gales, ni nada, hay algo parecido a eso. Eso se podía decir en castelán nostalgia, es decir, este sentimiento de nostalgia. O que pasa que decir saudade e morriña, que non son exactamente o mismo saudade e morriña, pois bueno, é intraducible ao castelán, ¿no? Supoño que ao inglés tamén, pero para que un español falante o entenda, pois é este sentimiento de nostalgia que ten que ver con a poesía, que logo se lle puso música, Negra Sombra, de Rosalía, e ese sentimento, se queres, un pouco tamén pesimista, pero ao mesmo tempo lírico, unha lírica pesimista, característica da idiosincrasia galega, cuyos orígenes non sabería decir. Home, nas cantigas de amigo se pode ver algo desto, nas cantigas de amigo, verdad? Nas cantigas de amigo, creo eu, non nas de maldecir, pero nas de amigo se pode ver este sentimento de perda, de esta especie de tristeza, de nostalgia que nos leva ao término de saudade, que compartimos, obviamente, como tantas cousas, cos portugueses, non? Que incluso utilizan máis e estudian máis todo isto da saudade, que se cadra máis a saudade que a morriña, que é un término máis coloquial e menos elaborado intelectualmente. Ou se nos parece moi así, non? Pero, porque, vamos a ver, se falamos das cantigas, pois naquela época, pois claro, había este sentimento de perda,
do amigo que se perde, decir, na relación de parella, no enamoramento, etc. Pero ao mesmo tempo están as cantigas de Maldiser, que eran crítica social e algunhas moi combativas, non? Como xa sabemos, sempre hubo esas dúas Galicias, a Galicia rebelde e a Galicia nostálxica, a Galicia optimista e a Galicia aparentemente lírico e pesimista. Inda que a Galicia, en fin, histórica, nos períodos que estamos a falar, sobre todo castreso e logo medieval, é Galicia moi rebelde, non? Moi rebelde, é dicir, hasta a época moderna non se crea ese estereotipo de galego duvidoso que está no medio da escaleira, non se sabe se sube e se baixa, en fin, que así con moita parte de atrás, non? É dicir, etcétera, nada, eso, a Galicia que eu coñezo máis que a Galicia medieval é unha Galicia moi rebelde, todos, desde as clases populares hasta a propia nobreza, e a Igrexa, bueno, a súa función non se presta a eso, pero sempre participou de alguna maneira nas revoltas sociais e nas loitas internobiliarias tamén. Somos un país cunha tradición rebelde, pero ao mesmo tempo nostálxica, as dúas almas, se credes, pois falando con un estereotipo máis moderno, pois con unha alma femenina e unha alma masculina, falando de un estereotipo naturalmente patriarcal e machista, sin dúbida alguna, non? Entón, dicindo o que dixen, pois termino.